Boas tardes. Creo que xa é a hora, pero aínda que non o sexa, está ocupado todo o aforo, polo tanto, podemos comezar. Ben, hoxe temos con nos a Quintana Martelo, o presidente da Real Academia Galega de Belas Artes. Sabedes que o pasado martes foi 1 de abril, a data na que se celebra o Día das Artes Galegas, e que neste ano se dedicou a Díaz Pardo. Díaz Pardo é o artista máis próximo ao seu recoñecemento, despois dos medievais, o Mestre Mateo e Martín Codas, despois de Domingo de Andrade, este home que representaba o barroco, ou de aqueles situados especialmente na primeira metade do século XX, como Castelao, Asoreis, Seoane, Maruja Mayo, Alejandro de la Sota ou Laxeiro. É a décima persona a que se dedica o Día das Artes Galegas. Deberían ser 11, non? Sempre decides vos eso, sempre explicades que debería ser o número 11, pero xustamente eles tiveron ese detalle de que no ano 2020, cando houve a pandemia, estenderon, deixaron o mesmo autor ao que se dedicaban as letras, as artes, que era Domingo de Andrade, fixeron a continuidade no ano seguinte para que pudera realmente ser recoñecido por todo o mundo, non? E ademais de ser o 10º, é xustamente unha personalidade a que coñecemos todas e todos os que estamos aquí e ao que debemos absolutamente recoñecemento e homenaxe. Para iso estamos aquí hoxe. Nós e Quintana Martelo, que nos vai dar as razóns da Real Academia Galega de Belas Artes para o día e para a escolla. Eu traía un libro que realmente pudeste escoller aí, e traía un catálogo dunha exposición para lembrar que xustamente o Ateneo de Santiago tivo presente a Díaz Pardo sempre, dende o principio. Tivo presente no 2018, cando se fixo esta exposición que comisariou Fandiño, e cando no ano 2020 se fixo a edición facsímil deste libro de Isaac Díaz Pardo, que estaba absolutamente esgotado, non? Hoxe, xustamente, ademais deste facsímil que pudestes recoller aí na entrada, temos este libro, que é a Laudatio, que Xosé Díaz Arias de Castro, o fillo de Isaac Díaz Pardo, fixo xustamente o 1 de abril, e é a Laudatio coa que se recoñece a personalidade a que se dedica o Día das Artes. Pois ben, isto é un agasallo que vos está facendo a Real Academia de Belas Artes, a Real Academia Galega de Belas Artes, por medio do seu presidente, que tivo a ben recoller a nosa petición e traernos, enviarnos todos estes materiais para que puderades contar con eles nas vosas casas. Ben, Quintana Martelo é pintor. O seu currículum fala da máxima calificación no exame de ingreso na Escola de Belas Artes de Sant Jordi de Barcelona. Unha serie de bolsas académicas e bolsas de estudos lévano a esta cidade, a París, a Ámsterdam ou a Londres, onde completa a súa formación ao afondar nas diferentes correntes, dende os clásicos ata a abstracción. Esta é unha experimentación con diferentes estilos que o levan a realizar unha obra que presenta neste momento e que se pode ver nas exposicións e tamén nunha magnífica páxina personal que convido a visitar. É unha obra moi recoñecible, das máis recoñecibles dos pintores galegos, posiblemente sexa Quintana aquel a que recoñecedes inmediatamente cando vexedes unha das súas obras. O del un hiperrealismo con outras tendencias mesturadas, e tamén o recoñecemos sempre polas rosas que están presentes na maioría dos seus cadros, polos contenedores de lixo, restos de pintura, froitas, zapatillas, esparadrapos, unha serie de representacións que sentimos que son realmente da súa propiedade. Unha serie que se reinventa e que titula el Estilo de vida urbano. Teléfonos públicos, cabinas, tomas de auga, xornais, todo eso mesturados con fermosos elementos naturais, non? E con xornais. É dicir, esa mestura entre o artificial, o resultado da vida urbana e tamén aquela natureza, a fermosura da natureza no medio de toda esa obra. Tamén é grabador e ilustrador. Hai unha serie de libros e de revistas nas que el interveu como ilustrador. En nos 90 abre a súa etapa americana en Nova York en temática e en estilo, a figuración como referente de peso que continúa ata a actualidade. Pero
Entre os recoñecementos que se podían citar de Quintana Martelo estaría que no do ano 2010 entra a formar parte da colección de grandes pintores gallegos e no 2012 recibe o Premio da Cultura Galicia de Artes Plásticas. Pero, ademais, el non está aquí como pintor, claro está, aínda que podería estar pola relación con Díaz Parde, que tamén era pintor. Pero está como presidente da Real Academia Galega de Belas Artes. Paréceme que non é normal, non é moi corrente, que justamente sexan os artistas con máis éxito e con máis proxección os que se fagan cargo das reivindicacións profesionais e da asunción de responsabilidades no asociacionismo. Normalmente non son eles, pero ele é unha excepción. Primeiro foi vicepresidente da Federación de Artistas Plásticos de Cataluña a finais dos 70, levando a cabo unha loita reivindicativa pola necesidade de protección dos artistas. E máis tarde na Asociación Galega de Artistas Visuais, de onde é presidente entre o ano 2000 e o ano 2003. En 2004 entra como académico de número na Real Academia Galega de Belas Artes. En 2014 é elexido presidente, poñendo en marcha actividades como o Día das Artes Galegas e un programa de actividades que colocan a esta academia no centro da vida cultural non só na Coruña, sino no resto de Galicia e moitas veces no Estado e tamén fora. Estou me acordando, por exemplo, do ano que se lle dedicou o Día das Artes Galegas a Castelao, e xustamente levaste desa obra de Castelao, unha obra de Castelao, por todos os centros Cervantes do mundo. Por lo tanto, levan xustamente ese día esténdeno pola xeografía do planeta, por decirlo así. Pois ben, ese Día das Artes Galegas, que é tan importante e que está dando tanto xogo, pero tamén puxeron en marcha os Martes das Artes, con artistas galegos que leva o título de autor ou autora e a súa obra. É algo que eu realmente vos recomendo, porque sempre que vayades a estar na Coruña un martes, que miredes que artista está nese momento na Real Academia Galega de Belas Artes para presentar a súa obra. Eu asistín, por exemplo, de Roberto González, pero vamos, hai pouco tempo falaronme de que estivera Oliver Laxe, por exemplo. Quero dicir que, claro, cando se fala de artes, son todas as artes. Non é como o Día das Letras Galegas, que é a literatura, non? Pero nas artes está a música, está a pintura, a escultura, a arquitectura, e, polo tanto, tamén levan a cabo o de estreas na academia, que son tamén concertos nos que se estrean pezas musicais, non? Son unha serie de actividades sistemáticas que se repiten ao longo do ano e de cada ano. Outras como a exposición A Cidade das Artes, que pode verse neste momento no quiosco Alfonso da Coruña, onde se representan os 175 anos da historia da Real Academia, e que leva por título A Cidade das Artes. É realmente un título moi interesante, aínda que a vos recorde Valencia, isto é outra cousa e a min pareceme moi ben acaído. Pero, ademais deso, tiveron ou teñen unha exposición de arquitectura no Museo de Belas Artes e van realizar a gran obra, a gran exposición sobre a obra de Díaz Pardo no Museo de Belas Artes, que vai comisariar o seu fillo, Xosé Díaz. Quixéramos que nos viñera a falar para ter presente a este artista, a Díaz Pardo, este artista polifacético e multidisciplinar que uniu tradición e modernidade, arte e artesanía ou industria, o verdadeiro home máis querido de Galicia, en palabras de Manolo Rivas, non? O máis querido na segunda metade do século XX. Que nos fale del, tal como se falou xa ese día, o 1 de abril, no Teatro Principal, non? Para conmemorar o Día das Artes Galegas, e como se fixo estes días estamos asistindo a distintas actividades pois no Museo do Pobo Galego, onde tamén se inaugurou unha intervención, ou na plataforma Galeras, onde tamén fixemos unha serie de actividades. Pero ademais agardamos que sexan moitas máis as que se poñan en marcha, tal como puido verse, por exemplo, no centenario do seu nacemento no 2020, cando, ademais de publicar ese facsímil ao que antes me refería, grupos case anónimos como Alento Esbravexo puxeron en marcha unha homenaxe na que participaron 263 persoas e entidades. E cando digo isto, eu estou convencida de que eso que decía Manolo Rivas de que era o home máis querido de Galicia
non tiña ningunha dúbida, non? Foi o home que cambiou as nosas casas, a identidade do país, e que sempre nos pon en contacto coa mágoa de ver como entre nós cae o mellor. É o home a que o Ateneo de Santiago dedicou, como dixen, todas estas, a exposición, o catálogo e o libro, pero tamén o seu salón de actos. Cando ides a sede do Ateneo de Santiago, vedes que o salón de actos leva o nome de Isaac Díaz Pardo e que unha foto del realmente está ali representando e facendo presente todo o tempo, non? Polo tanto, eu xa non vou a decir nada máis. A min facíame gracia que Isaac está tan presente nas nosas vidas, non? No ano 2020, no ano 2025, pero eu creo que vai a estar presente todo o tempo, non? Unha das mandas que enviaran ao Alento Esbravexo no ano 2020, a min gustoume moito, era de Merche Espiño, que fixe unha foto da súa mesa de comer, non? Do seu xantar, e poñía: hoxe comemos con Isaac. É dicir, aquel día e moitos máis días comían con Isaac, eles e moita máis xente. Ben, pois moitísimas grazas a Quintana Martelo, primeiro por dedicarlle, por facer posible que se lle dedicara o Día das Artes Galegas a Isaac Díaz Pardo, e despois por acceder a petición do Ateneo de Santiago e estar aquí con nós. Vale, moitísimas gracias e benvido. Bueno, boa tarde. A ver, despois da presentación que fixo Pilar, pois a verdad é que xa podía marchar casi, porque bueno, puxome todas as flores que poido, e máis, hai algo en que eu non estou de acordo con ela. Cando me dixo que estou aquí como, evidentemente, como presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, porque en este momento, pois, circunstancialmente, pois son presidente da Real Academia Galega de Belas Artes, e iso ten un principio e un final, e é un fito que é así, pero eu realmente estou aquí, e se veño aquí hoxe como pintor, como artista, porque eu teño que decir, e teño que pedir disculpas a este auditorio que apabulla un pouco, velo así, tanta xente cando estamos acostumbrados que as conferencias non suelen pasar o mellor de 20, 30 persoas como moito ou algo así. Pero estou como artista porque eu o que me fago sobre Isaac basicamente son preguntas, e é algunhas das que me vou a facer aquí dentro desta intervención. Primeiro sobre a Academia, decir que eu non fun o impulsor de que Isaac Díaz Pardo se lle dedicara o Día das Artes Galegas. Eu fun un académico máis que apoiou co seu voto a que así fora, pero foi o pleno académico. A min gustame falar que os méritos non é nin meus, nin da Xunta de Goberno que comigo empezamos esta andaina no 2015, senón que é de todo o pleno académico, de todo ese material humán e cultural que temos na Academia que fan posible que isto sexa así. Hai que decir que declarar o Día das Artes Galegas para nós, para a Academia, foi un fito importante porque nos dou unha visibilidade a nivel de toda Galicia na sociedade, tanto a sociedade civil como a cultural e a sociedade política, que probablemente a Academia non tiña antes. E que tamén sirve para que sacar, como xa teño dito, esa especie de tufillo que sempre se suele poñer ás academias, de que é unha cousa de vellos, cousa de amigos na terceira idade, e cousas así polo estilo. Eu creo que non é así, nin a nosa academia, nin ninguna das outras academias. Somos academias que traballamos, en este caso, pola cultura galega, e que aí, se temos algún mérito, está precisamente aí. Cando dedicamos o Día das Artes a Isaac Díaz Pardo,
era, por así decirlo, unha candidatura que non tiña contestación. Como non tuvo contestación no seu día o mestre Mateo, que foi o primeiro, e de aí tomamos o 1 de abril, porque foi o día 1 de abril de 1188, cando o mestre Mateo asina os linteis do Pórtico da Gloria. Collemos precisamente ese día. Sabemos que é un día complicado tamén, porque a veces coincide no medio da Semana Santa, a veces andamos un pouco danzando aí, pero dixemos, é o día 1 e é o día 1, sexa pois o día que sexa. E se seguimos por este recorrido que xa fixo Pilar, pasando por Castelao, por Seoane, por Domingo de Andrade, Maruja Mayo, Alejandro de la Sota, Asorei, Laxeiro, o sea, son persoeiros da cultura que non teñen contestación. Sempre quedan 3 para o final da votación final, e en este caso, pois, cando estaba o nome de Isaac, como pasou tamén con Asorei, pois non había nada que decir, por así decirlo. O sea, foi unha decisión absoluta de todo o pleno. A parte de que Isaac, pois é como tamén decía Pilar, é un creador poliédrico que abarca desde todos os campos casi posibles que hai dentro do mundo das artes. Pero de unha cousa así, de algo sí que estou satisfeito por parte de tanto miña como da Xunta de Goberno, é de un dato que a mí me parece importante dentro da nosa academia, que non ten nada que ver con Isaac, pero vou decir porque a mí me enorgullece. Hasta o ano 1975, desde o ano 1849, só 2 mulleres formaron parte da Academia Galega de Belas Artes, que en aquel momento era a Academia Provincial de Belas Artes de La Coruña. Hasta entre o ano 1974 e o ano 2015, foron 3 mulleres máis as que entraron e estuveron no pleno académico. En 10 anos, esas 5 mulleres, ese número doblámolo. E é algo do que nos sentimos satisfeitos, porque creemos que toda a riqueza intelectual e cultural que teñen as mulleres do noso país merecen e teñen lugar para estar na academia. Moitas veces é difícil conseguir porque en todas as academias hai algún académico de outra academia e saben que hai sempre debates, historias, pero nos estamos tratando de conseguir, o que queremos conseguir, esa paridade, acercarnos a esa paridade, porque nos parece un feito importante no noso país. E deso sí estou satisfeito. Ben, o que nos trae aquí é Isaac Díaz Pardo. De Isaac Díaz Pardo, eu aquí vexo a moita xente que coñece tanto máis de Isaac que eu, por suposto. E, polo tanto, publicamos este libro hai pouco de Isaac, fixéronse de Isaac 2 exposicións ahora recentemente. É unha cuestión que nos plantexamos tamén na academia, o feito de que había unha figura que se había homenaxeado moi recentemente, pero coa colaboración do fillo de Isaac vaise a facer este ano unha grande exposición de Isaac, pero precisamente dese Isaac transformador, ese Isaac que pasa do clasicismo da pintura, ou da pintura, o que se entende por pintura, pasa ao arte de empresa e ao arte para chegar un pouco ao pueblo, á xente, ao arte na cerámica, que ao mesmo tempo falar de Sargadelos é falar da cerámica galega por excelencia. Entonces, eu vou a facer un breve percorrido da vida de Isaac. Ben, Isaac Díaz Pardo nace en Santiago de Compostela o ano 1920 e morre na Coruña o ano 2012. É fillo do pintor Camilo Díaz Valiño, que foi membro das Irmandades da Fala, e o que fixo que pola súa casa pasaran figuras como Castelao, Risco, Otero Pedrallo, Cabanillas, Blanco Amor ou mesmo Asorei. E o neno Isaac
viviu aquelo na súa casa. Aquí tamén fago unha pequeniña reflexión. Cando no ano 2009 Isaac o nomeamos académico de honra na nosa academia, fixo a lectura do discurso de aceptación dese nomeamento, fixo un discurso en donde falou dos seus fracasos. E empezou dicindo que nos contaba onde naceu, na casa onde naceu, e el dice que o consideraba o seu primeiro fracaso, e logo falaba da súa infancia cando vive a circunstancia de que seu pai é levado para ser paseado por membros do réximen, bueno, do réximen, non sei como decirlo xa, daqueles canallas que o asesinaron e o fusilaron en Palas de Rei, me parece que foi. El dice que eso tamén foi outro fracaso para el, importante, que o marcou na súa vida. Marcouno porque el tuvo que fuxir da súa casa aquí en Santiago a casa no Castromil, conta que iba no Castromil a Coruña, a casa do seu tío Indalecio, e cando iba polo Castromil, veía nas cunetas a mortos e xentes que foran paseados por esas outras xentes, por decirlo de alguma maneira. Entonces, eso tamén o vai a entender como un novo fracaso na súa vida. O feito de sufrir, debe ser moi duro para un fillo sufrir o fusilamento de un pai. Ali pasa cerca de 9 meses e colabora, empeza a facer traballos, porque el tiña habilidades artísticas, empeza a facer traballos relacionados ca arte, traballa na cartelística, incluso algúns daqueles cartéis pois está castelao, está atento ao que fai ese rapaz. Posteriormente, posteriormente non, antes o pai quería para Isaac, o pai era delineante de arquitectos, traballaba como delineante, e quería que o seu fillo fora arquitecto. Entonces estaba con esa teima de que fora arquitecto, pero eso non se produxo. E Isaac conta que el foi no seu momento a facer Bellas Artes porque era máis barato que ir á arquitectura. E entonces por eso acabou en Belas Artes. E acabou en Belas Artes porque acadou unha beca da Diputación de Coruña que lle serviu precisamente para estudiar na Escola de Bellas Artes de San Fernando, en Madrid. E estudiou entre o ano 1939 e o 1942. Despois viaxa a Italia e a Florencia, en donde conta que conviviu, ca arte, conoceu a arte italiana, evidentemente conocería os clásicos italianos, os artistas do Renacemento. En Florencia pasaría polo Palazzo Pitti, seguramente, e en Roma por outros tantos sitios. El di tamén, en palabras del, di que nos trataron moi ben, estuvemos moi ben, pero pasamos moita fame, porque de comer non se preocupaban de darnos. Entón, que di que moitas veces incluso comían peixe podrido. Despois a volta de Italia, durante un ano é profesor de dibuixo na Escola de Bellas Artes San Jordi de Barcelona, e despois volve a Galicia, en donde, mediante unha beca, vai a Londres, e en Londres contacta con xentes tamén na diáspora, Luis Cernuda e Martínez Torner, que estaban ali en Londres. Isaac, despois de Bellas Artes, dedícase, expón. Os artistas, os alumnos de Bellas Artes, cando facíamos Bellas Artes, ningunha galería de arte quería saber de nós, porque sempre nos decían primero sacar las pajas esas de Bellas Artes y después ya pensaréis en otros trabajos. Esto digo porque Isaac, despois de Bellas Artes, empeza a ter éxito como artista. Vende obra. Incluso a exposición que fai en Londres na Galería da Vinci vende prácticamente toda a exposición en Londres. Ten un éxito comercial. É
un artista que ten un éxito que chega ao público e que a xente compra a súa obra. Estos son dibuixos da súa época de estudante, pero desto logo eu falarei máis despois desto. Estos son a Barca de Caronte, obras de Isaac. E xusto cando está tendo éxito, el decíanos aquel día na academia: dinme conta de que ese non era o meu camiño, e abandona a pintura. Abandona a pintura e se vai a emigrar a Argentina, e ali, na Madalena, pois monta unhas empresas dedicadas tamén un pouco xa no mundo da cerámica. El quere cambiar a súa andaina na pintura e extrapolala a outro terreno, hasta que aquilo tamén tampouco lle vai ben, e el di que aí ten outro fracaso máis. Di, tamén fracasei como emigrante en Argentina. Volve a Galicia e en Galicia monta o laboratorio de formas con Luis Seoane, e empezan todo esa andaina industrial que é a que todos conocemos nos en Galicia en toda esta época, nas cerámicas de Sargadelos. Poderíamos decir que Isaac é, sin dúbida, unha das figuras galegas. Voulles pasando estas obras de Isaac para que queden un pouco na memoria con a capacidade que tiña este artista para a arte. Ben, Isaac é, sin dúbida, unha das grandes figuras galegas do século XX. É o galeguista, o intelectual que sempre está comprometido coa súa terra, o artista multidisciplinar, o empresario singular, o mecenas e o inventor, escritor, editor, etc. Isaac, evidentemente, foi todo eso, pero tamén foi un gran innovador, un artista vanguardista que atopou na cerámica o seu vehículo ideal para canalizar gran parte da súa obra, da súa creatividade e das súas inquedanzas culturais. Aí está traballando en unha peza que iba a ser despois de cerámica. Estos son cousas que xa as vai a levar a cerámica Isaac. Despois vou a pasar con un pouquinho máis de calma isto. A actividade destes dous centros terá moi pouco que ver coa dunha empresa cerámica ao uso, e moito máis con experiencias das vanguardas europeas tipo como foi a Bauhaus, por exemplo, funcionando como centros de investigación nos que se teorizará sobre a arte, a industria e o deseño, e que serán punto de encontro de intelectuais e artistas. Moitas das pezas saídas deste laboratorio de formas chegarán a acadar gran prestixio lonxe das nosas fronteiras e pasarán a convertirse en iconas do diseño. Por todo eso, sorprende que, a pesar deste recoñecemento internacional, a actividade cerámica de Isaac Díaz Pardo sexa ata agora a menos tratada das súas múltiples facetas artísticas. Bibliográficamente, trátase de un tema casi verxe. Isto apoio tamén o seu fillo Xosé Díaz, que nos dou a laudatio o pasado día 1, o martes pasado, aquí no Teatro Principal de Santiago, cando foi o acto do día 1 das artes galegas dedicadas a Isaac. Así, fronte aos sargadelos do século XIX, do que existen numerosos traballos de investigación, non temos un estudo profundo dos sargadelos do século XX, e, do mesmo modo, frente a outros aspectos artísticos de Isaac Díaz Pardo, como son a súa obra pintórica ou a súa labor cultural e empresarial, que son tratados en gran número de publicacións, pero que os estudios sobre cerámica se reducen
son bastante reducidos. E iso é o que lle queremos dar este ano máis importancia. Xa digo que se vai a facer unha exposición de Isaac Díaz Pardo no Museo de Belas Artes de Coruña, que está apoiada e sponsorizada pola Xunta de Galicia, sobre este Isaac, esta transformación de Isaac, este Isaac que pasa de o artista que deixa a arte e pasa á cerámica e a este tipo de pintura empresarial. Pero xusto aquí é onde eu me empezo a facer preguntas. Este é o centro de Sargadelos, este é outra vista de Sargadelos, e estas son pezas de cerámica que as poño simplemente como exemplo porque todos vostedes xa as coñecen. Ben, ahora, si me permiten, vou a especular. Vou a especular como artista, por eso digo que unha charla que quero dar máis como artista que como presidente de unha academia. E vou especular como artista porque como artista gustaríame haber tido a oportunidade de falar con Isaac e preguntarlle por que abandonas a pintura. Por que deixas ao lado algo para o que está absolutamente capacitado. É unha persona que acada as mellores notas de dibuixo e de pintura en San Fernando en Madrid, que é unha persona que dibuixa extraordinariamente ben, que entende o volumen, que entende a síntesis do dibuixo. Pintando, entende a pintura. Pinta ben, entende as carnes, que é un problema, non é moi fácil pintar carne, sobre todo a carne cando xira no espacio e crea ese momento de sombra, non é nada fácil entender eso. Isaac entende eso, entende todo eso e ademais ten éxito. Entón, por que Isaac abandona a pintura? A min gustaríame preguntarlle a él, dicir, Isaac, por que abandona a pintura? Entón, eu me fago unha serie de reflexións que as quero compartir con ustedes, ainda que ao mellor a alguén lle poida parecer que é un oso día pola miña parte, pero, bueno. Isaac sabemos que é un asiduo visitante do Museo do Prado. E no Museo do Prado, todos os artistas sabemos, cando vamos ao Museo do Prado, todos sabemos o que queremos ver. A donde vamos cando entramos no Museo do Prado? Pois vamos directamente a ver a Velázquez, a ver as Meninas. É a obra capital da pintura. Todos vamos a ver as Meninas e ali nos apabullamos. Vamos unha vez, vamos dúas, vamos tres. Recordo seguramente cando Isaac foi a ver as Meninas no Museo do Prado estaban en unha sala aillada, que a mí me encantaba aquela sala, e sobre todo a hora de comer, cando non había xente, e iba ali a ver as Meninas, e tiñan a ventana, a porta, estaba un pouco entornada tratando de dar para o cadro a iluminación xusto que Velázquez daba no cuadro das Meninas, esa iluminación de dereita a esquerda, eses ventanais que están nas Meninas de dereita a esquerda. Pero Isaac seguramente mira a Velázquez e encontra probablemente máis preguntas que respostas, porque buscar respostas en Velázquez é bastante difícil. É bastante difícil para calqueira artista. Velázquez, para min, eu creo que é o Mozart da pintura. É un artista que supera toda a lóxica. É económico co material, é de poucos erros,
Despois tuvo a desvergonza, porque eu creo que é unha desvergonza para a historia, desfacerse de prácticamente todos os seus dibuixos. Non hai dibuixos de Velázquez. Incluso, algunha vez, se un se chega a preguntar se Velázquez que dibuixou algunha vez ou simplemente facía como Mozart, iba ao piano e compoñía, Velázquez iba á tela e pintaba. Porque dá esa sensación. Porque ver un cadro de Velázquez de cerca é ver que non hai renuncios prácticamente. Non hai rectificacións. É como se lle salira todo por arte de magia. Pois ben, eu creo que Isaac ve a Velázquez e conoce a Velázquez. Pero ve tamén a Tiziano. E en Tiziano seguramente apórtalle unhas lecturas máis prácticas para como pintor. En Tiziano se pode ver máis a pintura, se pode ver máis, un pouco máis o traballo de pintura. Ve tamén a Tintoretto, ve a José de Rivera, conocido como el Españoleto en Italia, a Luca Giordano, a Goya, e tamén coñecía a Rembrandt, e coñecía pois os románticos franceses, a David, a Ingres, ou coñecía os románticos como Géricault, e coñecía os neoclásicos, David e Ingres, da pintura francesa. Entonces, Isaac, a ver, que se me fago un pouco lío. Bueno, isto poño aquí simplemente pola relación, esta pequena relación que hai, aínda que está invertida, esta pequena relación que hai a nivel de dibuixo entre esta figura e a Danae de Tiziano. Hai unha certa lectura de interpretación. Estos son dibuixos de Isaac en dibuixos de escola e dibuixos posteriores en donde se aprecia o seu coñecemento da anatomía, o seu coñecemento e, ademais, porque cando un dibuxa, cando un copia, moitas veces copia sin entender a anatomía, pero cando un artista coñece a anatomía, o dibuixo é de unha contundencia extraordinaria. É definitivo, aínda que se deforme, aínda que faga, por exemplo, esas figuras que facía con esas mulleres, con esas pernas gordas, aínda que deforme a anatomía, o coñecemento do que hai dentro, o sea, a línea entende todo o proceso anatómico que hai dentro da figura. E isto Isaac o conocía. E isto non é fácil. Isto non é fácil e dou fe que non é nada fácil. E o que lles falaba antes das meninas, un cuadro que sí, que Velázquez, bueno, que Isaac veuno, pero seguro que o veu. E todos, despois de salir das meninas, todos casi poñemos a man na cabeza e decimos, bueno, por aquí non podemos ir, hai que buscar outras cousas porque por aí non podemos arrancar. Ben, en esta outra obra de Isaac, eu aquí me fago unha reflexión e que me leva a estes nomes que acabo de decir antes. Si se fijan como entende os músculos nas pernas, como entende os brazos, os deltoides, o bíceps, toda a musculatura do corpo. E a quen creo que Velázquez mira aquí? Velázquez eu creo que aquí mira a Rivera. E é certo, e ademais o seu fillo constataba, que Rivera era un dos artistas que lle interesou moito no Museo do Prado a Isaac. Mira a Rivera e tamén pode mirar a Tintoretto e tamén pode mirar a Luca Giordano. Hai unha relación aí, non exactamente a mesma figura, porque os artistas, cando todos os artistas miramos o noso pasado, porque é o que temos, é a referencia que temos. Entón, a partir de aí, construímos o noso traballo. Entón, unha pintura como esta, pois construíse tamén, probablemente despois de haber visto pois esta peza de Rivera, ou esta de Tintoretto, ou esta de Luca Giordano. Estas carnes que decía antes de Isaac, fíxense aquí
a composición que hai en este dibuixo, a diagonal que fai a figura do centro, esta outra diagonal que ven desde esta esquina pasa polo traseiro desta muller, va polo antebrazo, sigue co muslo da seguinte. Isto non é fácil, porque é fácil facer unha figura, pero non é fácil compoñer unha obra. E isto é unha peza maxistral, hai que saber moito, hai que ter moitísima cultura artística para darse conta do que un artista é capaz de facer. E eu creo que isto foron cousas que o levaron a ter precisamente ese éxito no seu traballo. Esta outra obra, o Concerto da Zanfona, que Xosé Díaz decía tamén que realmente podía ser hasta unha manifestación. Aquí, se a miramos ben e nos fijamos ben en esta obra, pois a min me irían os ollos o mellor a Rembrandt, a Ronda de Noite de Rembrandt. En que? En esa luz central, en ese centro que non só con dibuixo, sino con luz fai tamén Isaac no seu cadro. Ou este outro conxunto de figuras que se centran todas, se aí tiramos líneas imaginarias, todas as miradas de todos estes personaxes, todas coinciden no cadáver ese co que están traballando. Pois Isaac fai esta composición evidentemente porque lee na historia da pintura e fai esta composición tamén que é magistral. Hai unha cousa curiosa que a mí tamén me chama a atención na obra de Isaac. Isaac, de pronto, Isaac empeza a autorretratarse. Se ustedes se fixan, casi todas as figuras, os ollos que teñen son os ollos de Isaac. Casi todas. Abren esos ollos abertos que logo os vai a levar tamén á cerámica e cando vai a síntesis da forma vai a facer sempre os ollos abertos como é a mirada que ten Isaac. Ese é un guiño personal. E eu me pregunto, é en ese momento cando Isaac precisamente empeza a darse conta de que ten que abandonar a pintura? Porque é unha pregunta. Outro cadro, Os Afogados. Esta peza que pode levarnos tamén a Tintoretto, pode levarnos a Sorolla, este cadro onde decía Sorolla e aún dicen que el pescado es caro. Pois hai unha relación de un home que non copia, pero que ve e que sabe ver. Isaac empeza a cambiar a pintura, empeza a simplificar a forma, empeza a preocuparse menos polo clasicismo pictórico, polo que é a pintura, a forma de aplicar a pintura, o clasicismo, as texturas, os valores do color, e empeza a sintetizar a forma, e aquí empeza o proceso de transformación de Isaac. Este é La fragua de Vulcano de Velázquez, que a mí me leva a unha imaxe que se me pasou de largo, pero que non sei que me pasou, unha composición que tiña Isaac, en donde recorda algunha desas posturas a estas figuras, a este plantexamento da figura que tiña Velázquez. E digo, repito unha vez máis, que non estou falando de copiar, senón estou falando de interpretar, que é bastante diferente. Isaac é retratista tamén, é un gran retratista, ten éxito facendo retratos. É que teno todo. Vende a obra, fai retratos, recibe encargos de retratos, e vai deixando a pintura, por qué? Porque quere buscar probablemente un camiño distinto. Miren, os ollos desta muller recordan a ese Isaac cando con esos ollos que tiña Isaac tan poderosos, tan marcados nas órbitas dos ollos.
outra peza de Isaac, a barca de Caronte. Aquí hai esa transformación que empeza a producirse dunha maneira moi clara en Isaac. E pregúntome, quizá pode ser que Isaac, en un momento determinado, pense que a pintura tradicional non é o camiño que debe seguir. Quizáis pensa que ten que evolucionar dentro da pintura, que ten que evolucionar, que ten que seguir un camiño distinto, porque non nos olvidemos que nos anos 40, nos anos 50, o mundo, desde o impresionismo, o século XX tuvo unha evolución rapidísima. E pasamos do impresionismo, en donde se suprimiron os contornos e quedou simplemente a luz no obxecto como elemento formal de traballo, pero o impresionismo vai nos suceder o posimpresionismo, vai aparecer logo o surrealismo, vai aparecer o futurismo italiano, vai aparecer o suprematismo ruso con Malevich, vai aparecer Marcel Duchamp, que no ano 1914, creo que di, la mejor manera de pintar es no pintar, e deixa a pintura e abandona a pintura e se dedica a xogar ao axedrez e a compoñer os seus ready-mades, etc. Pois pásalle algo desto a Isaac. Pásalle que el sabe que o século XX evolucionou, que en ese momento está en pleno auxe a pintura do expresionismo abstracto americano, que están empezando a xurdir máis estilos case que artistas hai no mundo. Entonces, pode pensar Isaac que o camiño desa pintura máis achegada ao clasicismo pictórico non é o que el quere, que quere avanzar un pouco máis. Pero por que non vai pola pintura? Eu me pregunto eso outra vez, non? Por que non vai pola pintura? Cando ten todo na súa man para seguir pola pintura, e vai abandonando toda a pintura que fai, é un abandono sistemático do que é o discurso pictórico. Aquí vémolo tamén, esta especie como de nave espacial, todas estas figuras, que empezan xa a recordar a síntesis e os grafismos que vai amosar na súa cerámica. Esa síntesis do dibuixo, esa síntesis da figura. Aquí tamén está moi claro o proceso en este sentido. Isto está moito máis cerca tamén das súas cerámicas, que é o percorrido que vai a levar Isaac pois xa a partir dese momento. E eu volvo a preguntarme, e se alguén o sabe que mo diga, por favor, por que Isaac abandona a pintura? Por que un pintor tan extraordinario como Isaac, un dibuixante tan extraordinario, decide non só variar, evolucionar a pintura e ir, porque moitos artistas no século XX empezan con formas clásicas, empezan con formas escolares, e logo van evolucionando e chegan á abstracción, ou chegan ao expresionismo, ou chegan a outros modos de creación. Pero Isaac non, Isaac vaise o que é a arte máis cerca da arte comercial, digamos, comercial no sentido de obxecto, como obxecto, que é a cerámica. E estudiando ben a cerámica, por eso, cando Xosé Díaz, o seu fillo, di tamén que a parte de cerámica de Isaac é a menos estudiada, estudiando ben a cerámica, hai que entender o que é esa impresionante síntesis de dibuixo que Isaac fai en esos adornos de cerámica, utilizando sempre, básicamente, ese azul cobalto que é a seña de identidade de Sargadelos, pero logo índose hacia colores, sempre colores básicos. O azul cobalto, o roxo magenta ou amarelos. Aí está toda a cerámica de Sargadelos. Está aí. E con isto, pois eu daría por finalizada a miña charla e preguntándolle a algún de ustedes se me pode responder por que Isaac abandona a pintura.
Sí, moitísimas gracias por estas reflexións de un pintor sobre a obra de un artista, non? Isto, a verdade, é que é moi interesante de escoitar. Esa resposta ti tela. A resposta que se dá normalmente tela. Non a queres facer... Non a queres... Eu teño unha, pero non a vou a decir. Claro que sí. Respeto moito a Isaac. Sí, claro que sí, pero bueno, pero aí esa resposta está se dando. Estos días está todo o mundo falando desa resposta, non? De aquel encargo de Soutomayor sobre o Valle dos Caídos, daquela fuxida do réximen, por decirlo de alguma maneira, non? Pero bueno, imos a ir máis alá. Pancho. Moitas gracias por a túa interesante exposición e, desde logo, a pregunta que planteas non é doada de respostar, pero eu entendo de que, en este sentido, quixera que ti me poideras ratificar ou rectificar a influencia, en primer lugar, de Luis Seoane. No seu cambio, digamos, da súa posición de deixar a pintura por outro proxecto máis amplio con maior función social. A mí me parece que, tendo en conta a ideoloxía de Isaac, non veía que a pintura, que iba a ser de alguna maneira adquirida por personas e disfrutada máis individualmente, fora suficiente para darlle satisfacción a súa, digamos, a súa ideoloxía de que seu arte tuvera unha función social máis amplia, que chegara a máis xente. En este sentido, digamos, a influencia tamén de Luis Seoane pudo contribuir a que efectivamente deixara a pintura e se embarcara nese gran proxecto de país que foi o Laboratorio de Formas de Sargadelos, e a partir de aí pois toda a súa produción ceramista. Ben, eu estou convencido de que entre Luis Seoane e Isaac se formou un tándem moi importante, que tuvo moito que ver co que a donde foron despois, o que fixeron despois. Pero respecto a esa pregunta tan... non me sirven moi... Eu non vexo moitas respostas aí, porque é moi difícil facer cambiar a un artista con unha plenitud creativa como a que tiña Isaac, facelo cambiar de discurso. Eu entendo a Isaac, probablemente desde neno, todo o entorno que viviu Isaac, que lle conformou intelectualmente, isto é seguro que sí. Isaac quería que facer a cerámica un achegamento á xente, ao pueblo. A pintura sabemos que moitas veces se perde en paredes de casas, se perde nas burguesías, por así decirlo, nos museos aos que hai que ir, pero non hai unha divulgación sobre isto. Pero este proceso xa se fixo no século XVIII, no século XVII, co grabado que reproducía obras de arte dos museos e para achegalas á xente, aos libros, e para divulgalas a través dos libros, antes de que existira a fotografía. Entonces, eu sí que creo que Isaac quere chegar ca cerámica a un público distinto, a unha dimensión distinta, e sobre todo quere falar da personalidade de Isaac e do carácter de Isaac e da súa ideoloxía política, social e política, pois
xa todos sabemos cal era, non? O sea, non podemos decir que Isaac fora un burgués, fora un capitalista, non era a intención del. Pero, repito que entendo eso, pero sigo preguntándome por que deixa a pintura desa maneira. Por que a deixa? Esa pregunta me sigo facendo. Bueno, en realidade, os muralistas mexicanos e compañía, non? Tamén abandonan o caballete nun momento determinado. Abandonan o caballete, pero non abandonan a pintura. Pero non abandonan a pintura. Construyen grandes murais. Onde están as pinturas? As pinturas de Isaac, pois están en coleccións. En coleccións, hai que ter en conta que Isaac non hai unha gran cantidad de obra de Isaac, pero todas as mellores coleccións de Galicia teñen obras de Isaac, o sea, a Fundación, a colección A Banca en Coruña, coleccionistas privados que todos coñecemos teñen obras de Isaac, e son obras, ademais, codiciadas e buscadas, e moi buscadas, porque non hai moita obra de Isaac. Como comparado, por exemplo, con artistas como Laxeiro, que ten unha profusión de obra moi grande e todo isto, pois non hai moita obra de Isaac. Incluso creo que hasta Seoane ten, o que en cantidad ten bastante máis obra que Isaac. Grazas, Manolo, pola túa conferencia, que foi moi ilustrativa. A verdade é que esa pregunta que te faz é unha pregunta que nos facemos todos, non? Aquí aí na sala está Euloxio Ruibal, que ten tido moitas conversas con Díaz Pardo sobre ese tema e moitos outros. Eu tamén teño falado con el bastantes do ano 72 e feito algunha entrevista. E sempre me sorprendeu tamén o mismo. Eu creo que Isaac, máis que pintor, el foi un gran diseñador. E os diseñadores o que queren é facer unha obra múltiple que repercuta, que chega á sociedade. Hai un movimento nos anos 50 en toda Europa, un pouco tamén impulsados pola Bauhaus e unha serie de movimentos artístico-industriales, en donde apasionan a moitos pintores e o fan que camiñen a eso que se chama a realización de pezas artísticas múltiples que cheguen a toda a sociedade. Eu creo que realmente ele estaba ademais moi metido no que era ou moi con moita atracción sobre o que eran os procesos industriales, desde o comenzo da idea hasta a realización material da mesma. E evidentemente ele aí fixo un camiño increíble, non solamente na cerámica, sino tamén nos muebles, non? Os mobiliario que sale das súas mans é absolutamente espectacular, non? Ahora ben, a min o que sí que me sorprende é que el negue a súa obra pictórica. É dicir, por que ele oculta realmente esa fase como pintor? É o que non acabo de comprender. Nalgúna conversa, el ten, manifestado que realmente o seu problema era máis cos compradores que ca realización da obra pictórica. El tuvo un éxito tremendo como pintor e iso derivou en que toda a alta sociedade coruñesa, fundamentalmente, lle encargaba retratos de mulleres para regalos de boda, para determinados cerimonias de tipo social, e ele, en canto chegou ao cuarto encargo dese tipo, dixo que nunca máis que eso non era o seu camiño. Hubo, de alguna forma, aí un rechazo a un recitamento grande a esa tal. Ora, eso, evidentemente, non explica por que el tapa totalmente a súa obra pictórica, non quere falar dela, e prácticamente temos que chegar por camiños alternativos, nunca directamente a través del. Sí, bueno, eu concordo contigo totalmente co que dis, estou totalmente de acordo, pero tamén penso que a ver, todos temos feito retratos, o retrato sempre unha pintura de encargo, pero o retrato pode renunciar, pero a pintura non. Algúnha pregunta máis ou algunha resposta por alusións? Non. Bueno, pois moitas gracias a todos pola paciencia e espero que algún día alguén
me poida dar unha resposta á miña pregunta. De un pintor, de un artista realmente extraordinario, extraordinario. Bueno, pois moitísimas gracias. Moitas gracias. Imos de facer o agasallo a Quintana para darte as gracias e para que teña un recordo deste día do Ateneo. Moitísimas gracias.